A Xunta destina 600.000 euros á Asociación Amicos para impulsar a transformación digital da atención con persoas con discapacidade intelectual e dano cerebral. A entidade e Política Social asinaron un novo convenio para mellorar a atención nesta materia. A conselleira de Política Social, Fabiola García, visitou o sábado pola mañá as instalacións que ten a Asociación Amicos en Comoxo, en Boiro. Reuniuse cos dirixentes da entidade para asinar un novo convenio de colaboración, neste caso centrado no impulso á modernización digital na atención a persoas con discapacidade intelectual, autismo, parálise e dano cerebral. Como ben sabedes, a Xunta de Galicia ven de financiar con 1,3 millóns de euros a ampliación do centro residencial desta entidade gracias a esa colaboración permanente entre a Xunta de Galicia e unha entidade social que non me cansarei nunca de decir que non solamente é unha referencia en Galicia, senón que é unha referencia xa a nivel nacional. Gracias a este investimento de 1,3 millóns de euros, Amicos pode ampliar o número de plazas residenciais para este centro, plazas que son moi necesarias e, dende logo, que contarán con ese concerto da Xunta de Galicia. Pero, ademais, a Xunta agora dá un paso máis, ven de financiar con 600.000 euros o equipamento do centro residencial, incorporar tecnoloxía tamén a este centro residencial, ao centro de día e ao centro ocupacional. É dicir, que todas as persoas usuarias poidan utilizar distintos mecanismos tecnolóxicos, utilizar a realidade virtual, de tal forma que poden estar aprendendo, adquirindo novas habilidades ao mesmo tempo que están disfrutando e pasando ben. Apuntou que este é o obxectivo que persegue o goberno galego. Mellorar a calidade de vida das persoas con discapacidade, continuar avanzando, non quedarnos nunca atrás, senón continuar aplicando as novas tecnoloxías, a realidade virtual, que dentro de pouquiño tamén iremos a comprobar de primeira man como está funcionando, e se máis eu hoxe quero darlle as gracias, tanto a Amicos, a todos os profesionais, as profesionais que forman parte desta entidade social, e tamén darlle as gracias a todas as familias que formades parte por confiar sempre na Xunta de Galicia, e, dende logo, sabedes que sempre vamos a estar aí para botar unha man, a Amicos quizá aínda máis se cabe. O director xeral de Amicos, Xoán España, apuntou que a innovación só ten sentido cando mellora a vida das persoas. Neste caso, o convenio dotará de tecnoloxía a entidade e o centro residencial. E supón poder acceder á tecnoloxía e a innovación que, de outra maneira, sería moi difícil e teríamos poucos recursos. É un reto moi grande para a organización porque supón en pouco tempo crear un pequeno hub e servir de exemplo de como tecnoloxía como a robótica, a estimulación avanzada ou incluso os elementos de rehabilitación avanzados teñen que estar funcionando e ao mesmo tempo servir de exemplo para poder replicarse no resto das entidades de Galicia. En primeiro lugar, supón un reto a nivel profesional, institucional, como organización, pero, sobre todo, supón que se está construindo un futuro tendo como base a innovación social. A conselleira experimentou en primeira persoa as sensacións dos equipamentos de estimulación e as lentes de realidade virtual que probou xunto a usuarios do centro. Tras a súa visita a Amicos, García puxo rumbo á Pobra do Caramiñal, onde compartiu momentos cos usuarios da residencia pública de maiores localizada no municipio. A Xunta de Galicia ven de investir máis de 700.000 euros transformando completamente o centro residencial e adaptando precisamente ao novo modelo de coidados. Un novo modelo de coidados con unidades de convivencia máis pequenas, con habitacións completamente equipadas, reformadas e, dende logo, melloramos todo o illamento térmico do propio centro residencial para máis confort das persoas maiores, dos nosos pais, dos nosos avós, que o merecen todos, a que traballaron toda a vida, e, dende logo, tamén continuar, como aquí estamos facendo neste centro de Amicos, incorporando tecnoloxía para facilitar o traballo dos propios profesionais. A titular de Política Social recordou que a residencia da Pobra do Caramiñal ten preto de medio centenar de prazas.